A partir deste venres, o toque de queda en Galicia pasa ás 11 da noite. A Xunta toma a medida ante a evolución favorable da cuarta vaga que, segundo di Feijóo, estáse a xestionar sen incidencias importantes. A medida tamén supón unha certa flexibilización nas restriccións que sofre a hostalería. Os restaurantes poderán volver dar ceas ata as 11 da noite. Que tal, saúdos? No caso dos bares, a súa hora de peche seguirá marcada nas 9 da noite. De contado, imos con estas últimas medidas desta nova desescalada. Agora os titulares. Un informe de ENCE alerta da presenza de mercurio na factoría de Lourizán. O alcalde advirte que pode ter importantes efectos na saúde dos veciños. A Audiencia de Pontevedra retira a custodia compartida a un pai polos videoxogos. Na sentenza indícase que o proxenitor lle permitía pasar demasiadas horas xogando, en especial o Fortnite. Visita do alcalde de Boiro as obras do Club de Remo de Cabo de Cruz. O executivo confía en que as instalacións poidan estar operativas este mesmo verán. Cambados quere reactivar o seu comercio e a súa hostalería. O Concello vai lanzar unha liña de axudas de 40.000 euros para os autónomos afectados pola pandemia. Xornada de limpeza en Praia e Xardín, en Boiro. A actividade estaba organizada pola Asociación Amigos, incluída dentro do proxecto Remar. Galicia amplía o seu toque de queda ata as 11 da noite a partir deste venres. Así anunciou este mediodía o presidente da Xunta. Segundo Alberto Núñez Feijóo, o Comité Clínico valorou que polo momento se está a xestionar a cuarta vaga da COVID sen incidencias importantes, de aí que se animaran a tomar esta decisión. A medida virá acompañado dunha flexibilización nas normas da hostalería. Os restaurantes poderán volver dar ceas ata as 11 da noite. A partir deste venres, os galegos poderán estar na rúa ata as 11 da noite. O presidente da Xunta de Galicia anunciou que o toque de queda se retrasa unha hora. É unha decisión que entendemos lóxica pola situación epidemiolóxica e tamén despois do cambio de hora, xa que anoitece ben pasadas as 9 da noite e pensamos que non tiña ningún sentido meter a xente na casa obrigatoriamente 45 minutos despois de que anoitecera e creemos prudente chegar ata as 23 horas de forma inmediata a partir do venres. Outra das medidas de relaxación das restriccións anti-Covid afecta a unha parte da hostalería. Mentres os bares seguirán pechando ás 9 da noite, os restaurantes poderán facelo ás 11. Iso sí, terán que cumprir 3 condicións. Todos aqueles que teñan a licencia de restaurante e que se comprometan a ter un rexistro de clientes e a mercar un aparato, no caso de que non o teñan aínda, para medir o CO2, poderán, a partir deste fin de semana, iniciar unha ampliación do horario dende as 21 horas ata as 23 horas. O que non fará a Xunta polo de momento é levantar o peche perimetral de Galicia. Pensamos que é prudente, de momento, proseguir co peche perimetral autonómico, dada o incremento que se produciu en España dende o día 18 de marzo a todo agora, tanto en incidencia 7 e incidencia a 14 e especialmente en algunhas comunidades que están en risco alto. Que Núñez Feijóo advirte que a cuarta vaga da COVID-19 xa está aquí, pero tamén asegura que Galicia está a xestionala de momento con tranquilidade. De momento estamos surfeando a cuarta onda sin impactos. Espero que así sexa o final e estamos, optimistas de poder ofrecerlle a Galicia esta apertura e esta maior comodidade nos dereitos individuais. Esta situación é a que anima a Xunta a flexibilizar as restriccións con pasos pequenos pero firmes. Van a ser pequenos pasos, pero son pasos hacia adiante, con firmeza, con prudencia. Por concellos, o Grove e a Pobra permanecen en nivel máximo, mentres que Boiro e a Illa continúan no alto. No medio seguen Ribeira, Meis, Ribadumia, Sanxenxo e Vilanova, e a partir do venres sumará Semeaño. Pola súa banda non ia mellora e pasa a nivel medio-baixo. Bueno, a gran maioría da hostalería cumpre as normas de prevención anti-Covid, así o sinalaron esta mañá dende o Centro de Coordinación Operativa que se reuniu na subdelegación do Goberno en Pontevedra. Entre o 7 e o 13 de abril, Garda Civil, Policía Nacional e a Unidade de Policía Adscrita realizaron máis de 1.600 inspeccións en establecementos hostaleiros da provincia de Pontevedra que deixaron un balance de 37 sancións. Ademais, os axentes levaron a cabo 1.800 dispositivos de control e vixilancia sanitaria e identificaron
multaron a máis de 5.800 persoas, controlaron 3.500 vehículos e elevaron máis de 210 propostas de sanción. E agora imos cos últimos datos. Hoxe hai 2 persoas máis ingresadas con coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Segundo datos do Servizo Galego de Saúde, son un total de 23 as persoas que permanecen nas plantas de hospitalización dos centros da área. Non hai cambios na unidade de cuidados críticos do Montecelo, que mantén 3 pacientes ingresados. Polo demais, os casos volven subir, pero o ascenso é máis lixeiro ca onte. Nas últimas 24 horas detectáronse 20 novos positivos. Ademais, recibiron a alta 11 persoas, polo que a cifra de casos activos queda na de 366, son 9 máis ca onte. Por concellos, a cidade de Pontevedra encabeza a listaxe con 85 casos tras a suma de 4 na última xornada. Destaca tamén a suba de Vilagarcía, que acada os 39 tras detectar 5 novos positivos. En canto Grove, un dos municipios da área que máis preocupaba, volve descender a cifra de contagios. 5 persoas recibiron alta e, polo tanto, quedan ali 67 casos activos. E agás Ribeira, o ritmo de contagios na área sanitaria de Santiago de Barbanza parece estancarse. Un dato positivo despois da evolución rexistrada nas últimas semanas, onde non paraba de medrar. O volume total de casos activos en toda a área non sufriu variación con respecto a onte, 367. Baixa a presión hospitalaria, hoxe son 18 os pacientes ingresados en planta, 4 menos ca na xornada de onte, e mantense en 4 a cifra de persoas ingresadas na unidade de críticos. Por concellos, o número máis alto de contagios segue a ser a Pobra do Caramiñal, con 54, un máis que onte, co que pouco a pouco vai rompendo esa tendenza á alza de novos casos. Seguelle Ribeira con 33, concello que experimentou unha suba maior durante a última xornada, sumando 5 casos novos. Por detrás, Boiro con 32 e Noia con 14, que baixa un. Soben mínimamente os contagios en Rianxo, que pasa de 10 a 11. Os demais municipios desta área mantéñense en niveis máis baixos, na franxa de 1 a 9 contaxios rexistrados nos últimos 14 días. Pois como lles estamos contando, o número de casos activos en Boiro é hoxe 32, un máis ca na xornada de onte. Vendo os datos, todo apunta a un posible estancamento dos contaxios. Aínda así mantense en nivel alto de restriccións. O Executivo local trasladoulle á Consellería de Sanidade que se estudia a posibilidade de baixalo de nivel ou ver como a incidencia a 7 días está baixando de xeito significativo. Os datos son esperanzadores, levamos máis ou menos estancándonos estos 3 días. Esperemos que esta semana sigamos neste ido. Temos esperanzas de que o venres se reúne outra vez o comité clínico e imagino que analizarán este caso de Boiro, que está situado nas restriccións alta, pois oye, que nos coloquen nas restriccións que temos que colocar, porque bueno, a tendencia polo que se está vendo según as cifras é que estamos estancados, está baixando a incidencia a 7 días. Simplemente desde fai 3 días houve un aumento de 2 casos, un por día, e bueno, xa un poquinho máis tranquilos, porque os datos o que nos fan é ver que parece que está estancado, e iso é unha boa noticia, non? Precisamente o aumento dos casos en Ribeira, onde na última xornada se pasou dos 28 aos 33, é unha das razóns que levou os Sergas a subir ao municipio o nivel medio de restriccións. Esta mañá iniciábanse tamén varios cribados, un deles no centro de saúde da localidade, que terá continuidade tamén na xornada de mañá. Será un test de antíxenos a uns 3.300 veciños de idades comprendidas entre os 60 e os 70 anos. Outro tiña lugar esta mesma tarde no edificio da Lonxa. Estaban citados ao redor dunhas 1.500 persoas, todas elas traballadoras ou persoal laboral vinculado á rula. E hoxe tamén houve un cribado masivo en Ribadumia. As probas foron convocados preto dun milleiro de veciños. Pertencen a 2 franxas de idade, entre 40 e 49 anos e entre 65 e 75 anos. Son os grupos que, segundo os Sergas, poderían presentar unha maior incidencia da COVID-19. As persoas afectadas foron citadas nas últimas horas a través de SMS ou seu teléfono móvil. Como é habitual neste tipo de probas con PCR, o obxectivo é dar co maior número posible de asintomáticos
climáticos para así frear as posibles cadeas de transmisión. O cribado previsto só para a xornada doxe desenvolveuse no pabillón municipal de Ribadumia. Mañá, por certo, arrancarán outros 2 cribados na nosa contorna, como é o caso do de Catoira ou o de Vilanova. Un informe de ENCE alerta da presenza de mercurio no complexo da factoría de Lourizán. Así o publica na súa web eldiario.es. Segundo o xornalista Gonzalo Cortizo, isto o recolle a propia pasteira nun documento remitido á Dirección Xeral de Calidade Ambiental da Xunta de Galicia. Atribúen as verteduras ao desmantelamento del Nosa, a cloreira que funcionou no complexo de ENCE ata o 2018. O informe asegura que a presenza de mercurio nas augas soterradas é cada vez máis elevada, segundo o puideron detectar nas medicións dos últimos meses. Polo momento non apunta a que exista ningunha filtración cara á ría, algo que podería afectar gravemente os bancos de pesca e marisqueo de Lourizán e, polo tanto, a veciñanza de Pontevedra. Pois o Concello de Pontevedra non tardou en reaccionar ante esta preocupante información. O alcalde asegurou que se trata de contaminación grave por mercurio que pode ter importantes efectos na saúde dos veciños. Miguel Anxo Fernández Lores anunciou que preguntarán á Xunta que medidas tomará ante o contido dos informes de ENCE. O alcalde de Pontevedra non acochou a súa preocupación tras coñecerse o informe no que ENCE apunta a existencia de mercurio nas augas soterradas do complexo de Lourizán. Estou moi preocupado, non? Porque estamos a falar de saúde, estamos a falar de contaminación grave e vamos a exixir que se tomen as medidas pertinentes, non? O Concello enviará un escrito á Xunta de Galicia para preguntar que medidas vai tomar ante estas revelacións. O Goberno local exixe á Administración Autonómica que se actúe para garantir a seguridade e a saúde dos pontevedreses. E a miña pregunta e a miña preocupación e a preocupación de moitísima xente será que medidas se están tomando por parte da Administración competente para evitar que ese mercurio depositado ao longo de moitos anos, que son kilos e kilos de mercurio, non pase á ría de Pontevedra e non teñamos un problema grave no fondo, non? Reclaman ademais que se fagan medicións fora do complexo para detectar posibles filtracións na contorna. Hai que buscar datos en todo o entorno, incluído a ría de Pontevedra. Hai que saber se esa contaminación está pasando á depuradora e, polo tanto, se está mandando á ría, porque eso sí que non se está facendo. Fernández Lores recordou que a postura do Concello sempre foi contraria á continuidade do complexo de ENCE Nosa en Lourizán. A cloreira deixou de funcionar no 2018 e na actualidade está en proceso de descontaminación dos terreos. É precisamente a ela quen atribúe ENCE a responsabilidade da contaminación. Agora o Goberno local volve a reclamar a recuperación da ría. Sabíamos que había esas cousas e agora están aparecendo, están aflorando. Pero canto máis profundizamos, máis argumentos temos para decir que efectivamente eso foi sempre, sigue sendo unha bomba de reloxería. É necesario trasladar esos complexos industriais e recuperar a ría para os usos que ten que recuperarse. E máis cousas, o Concello de Cambados cree que a desafectación do Salón Peña é a única solución para que as instalacións poidan seguir acollendo todo tipo de actividades. Portos advírtelle o Goberno local que se co novo convenio no que se está a traballar deciden facer actividades lucrativas, terían que pagar unha taxa anual de 50.000 euros. Entre os actos que terían que abandonar Peña están o túnel do Viño ou o mercado das flores de defuntos. Mediante a desafectación é a única maneira de que o Salón Peña, por exemplo, pois teña os usos que viña tendo dende sempre, como é a realización de concertos, o túnel do Viño e distintas feiras que se viñan organizando así, ali. Por eso que nos dixeron que iban a estudiar. Nós en 2016, co anterior presidente, tivemos unha reunión ali en Portos de Galicia e se comprometeu co Concello de Cambados a que unha vez que rematara a aprobación do plan especial que iniciara a desafectación deses terreos, esperemos que se manteña a palabra dada por polo ente Portos de Galicia e que se desafecten eses terreos e que pasen a ser de titularidade municipal para poder realizar nestas instalacións que xa mantemos nós, pois os eventos que viñamos facendo a todo agora. E
E atendan agora a seguinte noticia. A Audiencia de Pontevedra retira a custodia compartida a un pai de Arousa polos videoxogos. Na sentenza indícase que o proxenitor lle permitía pasar demasiadas horas xogando, en especial o popular Fortnite. O tribunal considera que a permisividade do home era prexudicial pro menor cun problema de adición diagnosticado. O Fortnite é unha auténtica revolución entre a rapazada e tamén entre moitos adultos. Un videoxogo no que dúcias de xogadores pelexan en liña por ser o derradeiro supervivente nunha illa e que se converteu tamén no cabalo de batalla pola custodia do menor arousán. O seu pai perdeu a custodia compartida por, entre outras cousas, deixar que pasase demasiadas horas diante da pantalla. Básicamente é a discrepancia de criterios á hora da educación do menor. Entonces esa discrepancia de criterios fai que a hora, por exemplo, de que aparece este problema respecto do videoxogo, de adición que en este caso o neno estaba creando hacia ese videoxogo, pois esa discrepancia de criterios facía que un considerara que había un peligro e que había algo polo que había que preocuparse e o outro, en cambio, dicía, ti és unha exagerada, non? Unha presunta adición de abogado do pai que non sería só responsabilidade do seu cliente. Durante a semana que estaba coa nai tamén xogaba porque de feito o pai teme comentado que estando na semana da nai o fillo tamén estaba en línea xogando no Fortnite, co cual estamos falando dunha corresponsabilidade, é dicir, aquí non é a idea de botar culpas a un a outros, digamos, hai unha corresponsabilidade ao tratarse dunha custodia compartida. Pero a Audiencia Provincial de Pontevedra atendeu os argumentos da muller baseándose tamén nun informe psicolóxico de parte solicitado pola nai. A defensa do pai entende que é incompleto e parcial. Consideramos que ese informe psicolóxico, aparte de, como decimos, que é parcial, pois digamos que non ten en conta outros aspectos como é, digamos, a evaluación da situación completa do menor. En todo momento se lle ofreceu ao pai poder participar nese informe psicolóxico e non quixeron, neste caso declinaron a posibilidade de intervir. A defensa da nai considera que a adición do menor ao xogo repercutiu, por exemplo, no seu rendemento académico, un argumento que non comparte o pai, insistindo en que non hai ningún diagnóstico clínico que o probe. O que fai o psicólogo é plasmar a opinión da nai. Digamos que un diagnóstico clínico sobre unha adicción non hai. O pai ten agora unha custodia con visitas ordinarias, con fins de semana alternos e días entre semana. A nai non quere que o neno corte para nada o contacto co seu pai, porque o contacto é necesario e a figura do pai debe estar sempre presente. A defensa do pai recorreu ao Tribunal Supremo a través dun recurso co que pretenden revisar o caso. Esta foi unha xornada de limpeza en Praia Xardín, en Boiro, correu a cargo da Asociación Amigos. Falamos deste asunto de contado logo da publicidade aquí nas Novas do Día. Seguimos nas Novas do Día. A Asociación Ecoloxista Verdegaia presenta varias alegacións ao Plan Reitor de Usos e Xestión do Parque Natural de Corrubedo, que nestes momentos está en período de exposición pública. O colectivo, que en liñas xerais está de acordo co espírito do documento, entende que existen diversos aspectos dese texto que poden ser mellorables. Dende Verdegaia poñen como exemplo aspectos como o da conservación, para eles moi pouco ambicioso, o contemplar unha reducción de especies invasoras para estes próximos 10 anos de tan só 75% na zona de uso limitado e dun 25% no parque en xeral. En canto aos usos industriais, Verdegaia tampouco entende que se siga a permitir a presenza das instalacións dunha canteira dentro dun parque natural, polo que solicita que se poña un prazo para o seu peche. Nas alegacións propón ademais a ampliación do ámbito do parque natural, a restricción do tránsito de cabalerías e a regulación do aparcadoiro. Entre outras cuestións de cara a garantir a debida protección do entorno e o cumprimento de todas as normas recollidas no documento, o colectivo ecoloxista considera tamén necesario poder dotar ao parque con máis medios materiais e humanos, moi especialmente durante o verán, unha época de máxima afluencia de visitantes a este espazo natural. En Boiro, visita do alcalde do concelleiro de Urbanismo ás obras do Club de Remo Cabo de Cruz. Ali comprobaron o estado de execución deses traballos. A intención do executivo local é que as instalacións poidan estar operativas xa este verán. Despois de anos agardando, o Club de Remo Cabo de Cruz poderá disfrutar este verán da súa nova sede. Unhas instalacións modernas, totalmente equipadas, á altura dun club como o Crucense, un dos máis laureados do remo galego, en pelexa constante cos equipos vascos, na vanguarda deste deporte a nivel nacional. Así o anunciou esta mañá o alcalde José Ramón Romero,
durante unha visita que realizou ás instalacións para comprobar in situ a boa marcha dos traballos. Durante a visita estivo acompañado do edil de Urbanismo, Luís Ruiz, que se referiu a varias modificacións que houbo que realizar sobre o proxecto inicial, que provocaron unha pequena demora no prazo de execución das obras e tamén un lixeiro incremento no custe total do proxecto, hoxe en día por riba do 1.200.000 euros. Unhas consideracións que tuvo a ben facernos o Clube de Remo para tamén adecuar un pouco a instalación, xa que eles son os que van a disfrutar de mesma, pois tamén que sea o remate final e o resultado final que sea o máis cómodo e o máis válido para poder utilizalo por eles, non? Precisamente unha desas melloras introducidas no proxecto tivo que ver co redeseño do foso, sen dúbida un dos máis modernos dos que se dispoñen en Galicia, cun deseño específico que permite simular condicións reais en competición. Por exemplo, neste caso, colocáronse inyectores de corrente inducida de agua para poder simular as condicións da ría o mellor posible. Rediseñouse toda a parte central, con topetes, con todo o que son as especificacións de unha trainera, non de un foso de remo xeral, porque hai moitas especialidades de remo. Entonces, digamos, adaptouse un pouco todo este tema para que reúna as condicións perfectas da práctica dun deporte tan específico e tan noso como é o remo de trainera, non? O grosso das obras xa está realizado e agora trabállase na preparación dos illamentos do chan e os acabados finais, polo que as instalacións poderían estar xa operativas durante o verán. Nosa intención é que o antes posible o Club de Remo poda xa entrar nas instalacións para os entrenamentos e a vida cotidiana que teñen que facer e, bueno, que teñamos unha inauguración no verán que vai coincidir xa co inicio da campaña da Liga de ACT, non? Cambados quere reactivar o seu comercio e a súa hostalería. O Concello vai lanzar unha liña de axudas de 40.000 euros para os autónomos que se viron afectados pola pandemia. Ademais, creou unha nova edición dos bonos 3x2 co que se pretende mobilizar uns 30.000 euros. Ao mesmo tempo, tentarán animar as rúas máis comerciais con decoración e varios concertos. Cambados quere florecer nesta primavera. O Concello lanzou hoxe un paquete de medidas que buscan reactivar o comercio e a hostalería do municipio. Van lanzar unha liña de axudas de 40.000 euros para os autónomos afectados polas restriccións. Imos sacar unha axuda directa para os autónomos afectados polo peche da pandemia e que reduciran a súa facturación no 2019 con respecto ao 2020 un 50%. Esas axudas van ir, teñen como requisito que reduciran esa facturación ao 50% e que tiveran que pechar durante a pandemia. Como máximo se vai dar unha axuda de 500 euros aos autónomos que o soliciten. Ademais, o Concello vai investir 10.000 euros nunha nova campaña dos bonos 3x2. Con ela vanse mobilizar 30.000 euros no comercio local. O cliente vai comprar 2 vales de 10 euros cada un e vai se regalar un vale máis, que sería un montante de 30 euros. Vai participar esta vez tanto os socios de Zona Centro como non socios. Os clientes poderán facerse cos seus bonos entre o 26 e o 31 de maio. De xeito paralelo vanse decorar algunhas das rúas máis comerciais da vila para animar as compras. Consistirá en adornar o que son os comercios, calles, nas zonas máis ben céntricas. E se as condicións sanitarias o permiten, tamén van organizar varios concertos. Foron meses moi delicados para o sector, tanto para o comercio como para a hostelería. E, bueno, nós o que podemos facer é pois acompañalo cuns concertos musicais, non? Que tamén xa levábamos tempo sen realizados e creo que tamén hai unha demanda por parte non só da mocidade, sino de toda a poboación xeral. As actuacións, ademais, englóbanse na programación das letras galegas que se vai prolongar durante todo o mes de maio. Barro lánzase á caza da velutina. O Concello está a divulgar nas súas redes sociais tutoriais para frear a expansión desta especie invasora. Nestes momentos o trampeo é moi importante para evitar que as raíñas construan os seus niños. A expansión imparable da avespa velutina atopou en Barro uns potentes inimigos. O Concello, en colaboración coa Asociación Stop Velutina, está a divulgar uns tutoriais para que os veciños construan as súas propias trampas, xa que esta época do ano é clave para previr a xeración de novos niños. Neste momento é moi importante o trampeo para capturar o máximo posible das raíñas de vespa velutina e así que non construan os seus niños e non ter un problema máis grande durante o verán.
O trampeo en esta época podémoslo facer ben con trampas comerciais, como este tipo, ou trampas caseiras, como este que teño na man, que xa ten as súas primeiras capturas deste ano. Así que poñémonos mans á obra. A trampa elabórase cunha botella grande a que lle faremos un furado polo medio. Cortamos unha botella pequena dándolle forma de funil e colocámola no orificio. Agora, e isto é importante, imos co cebo. Isto sería 1 litro de zume de arándanos, 300 gramos de azucre blanco, engadimos á nosa mezcla unha porción de levadura fresca de panadería de aproximadamente uns 12 gramos. Introducímola e agora teremos que mezclar todo. Durante un par de horas deixaremos que a levadura se vaya desfacendo antes de introducila nas nosas trampas. Coa mestura xa preparada, só queda encher un chisco da botella. Débese colocar nunha árbore en flor, como por exemplo camelias. Colocaremos a nosa trampa aproximadamente á altura da cabeza nun sitio onde lle dé o sol a maior parte do día. Durante cada 15 días cambiaremos o atraínte e controlaremos cantas raíñas e outras especies caeron en ela. Tecer unha rede de colaboración e canalizar as demandas e oportunidades que se dan en Pontevedra é o obxectivo de Arredeira.gal. Con este novo proxecto, o Concello facilita a conexión entre persoas que se poden axudar en diferentes eidos e necesidades. Crear un espazo de pensamento, un espazo de acción e un espazo que se presente como xerador de oportunidades. E todo isto que sona demasiado abstracto e que moitas veces pois non sabemos como materializar, creamos unha fórmula a través dun peto colaborativo que presentaremos agora ao funcionamento para poder xuntarnos, poder traballar e poder xerar novas oportunidades. De 1 a 1, por exemplo, pois quero saber perfectamente que cal pode ser un tema de natureza e saber o tipo de fauna que hai, por exemplo, en Pontevedra, porque estou facendo este estudo. Quen está na miña rede de Arredeira, quen está no peto colaborativo que me pode axudar. Se non faz ti soa a persoa esa oferta, esa demanda, sí que podemos axudarche nós a identificar esa persoa. Arredeira conta a día de hoxe con preto de 200 usuarios que poden optar por 3 fórmulas distintas: axudar de xeito individual, solicitar axuda a varias persoas ou que varias persoas da rede colaboren cunha que o solicite. Dende o Concello emprégase, por exemplo, como taboleiro das distintas actividades e iniciativas que programan. Os interesados en formar parte deste proxecto deben inscribirse no correo hola@arredeira.gal e ademais os responsables da iniciativa ofreceránlle todo o soporte que precisen para canalizar as súas ofertas ou demandas de axuda. A plataforma conta cun orzamento de 15.000 euros. Xornada de limpeza na contorna do areal de Praia Xardín en Boiro. A actividade estaba organizada pola Asociación Amicos, incluída dentro do proxecto REMAR de custodia ambiental para a redución de residuos nos espazos mariños protexidos das Rías Baixas. Usuarios da Asociación Amicos na compañía de escolares do Colexio Santa Baia realizaron esta mañá unha xornada de limpeza de residuos mariños en Praia Xardín. A actividade incluíase dentro do proxecto REMAR, unha proposta que busca, entre outras finalidades, crear conciencia da necesidade de coidar o noso ecosistema mariño. Desde a nosas entidades, persoas con amigos, queremos ser o motor que participe neste cambio e que todas as persoas se sumen a que temos que ter unha conciencia para limpiar os nosos ecosistemas e ter o noso mar limpio de todas as cousas. Para conseguir esa concienciación medioambiental, dende Amicos promóvense varios tipos de accións en colaboración con distintas entidades, como poden ser as propias confrarías ou colexios. Sí que me gustaría recalcar o carácter participativo e colaborativo de REMAR. Este proxecto busca implicar as empresas do sector pesqueiro, a poboación local e os visitantes das nosas costas no coidado das nosas rías e da nosa contorna mariña. Facemos formación de concienciación
medioambiental nos coles a través do xogo do lixo mariño, que é parecido á oca. Formamos en boas prácticas en confrarías. Temos unha app móvil. Facemos limpeza da costa e de praia. Na recollida realizada esta mañá en Praia Xardín, contaron coa presenza do delegado territorial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, e tamén a do alcalde, José Ramón Romero. Os dous incidiron na importancia deste tipo de iniciativas para seguir afondando na concienciación medioambiental. Remar é un exemplo de unión, é un exemplo de colaboración, é o exemplo de que o traballo en equipo divide o esforzo e multiplica os resultados. Queramos ou non, vivimos do mar, a nosa comarca vive do mar, este concello vive do mar, e non só do mar directamente, sino tamén da industria de produtos transformadores do mar. Esperemos que con estas iniciativas, a xente se vaya mentalizando. E achegámonos agora ata Ribeira, e un total de 6 empresas amosaron o seu interese en facerse coa adxudicación do proxecto Wi-Fi for You, dirixido á implantación de 12 puntos Wi-Fi gratuitos en diferentes espazos da cidade. O proxecto está subvencionado pola Unión Europea e conta cun investimento de preto de 30.000 euros tras o convenio asinado polo Concello coa Axencia Executiva de Innovación e Redes, o INEGA. Ademais do Concello e diferentes instalacións municipais, a intención do Goberno local pasa tamén por instalar puntos de conexión gratuita en zonas como a praia de Coroso, a Praza do Centenario ou o entorno da nova estación de autobuses. Nunha segunda fase está previsto tamén ampliar esta wifi gratuita ao resto de parroquias do municipio. Chegamos así ao remate das novas do día por hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo. Graciñas por estaren aí. Adeus.